O último día, como vedes aquí, o último guardado foi o día 1, o martes día 1, e xa estamos a 6. Incredible. Vale. Isto, a verdad, como comentaba no anterior stream, é unha zona da que non me lembro prácticamente nada. O sea que non sei moi ben para onde me teño que mover e tal. Supoño que teño que seguir por aquí, non? Creo que vin do ascensor ese. E aquí creo que recarguei o traxe. O sea que... Se, creo lembrar... Habrá máis caixas das que estoupan aquí? Porque... Despois de toparme caixas explosivas nun directo anterior, a verdade é que collinlle bastante medo, eh. Creo que aquí me van a emboscar inimigos, eh. Buenísimo o revólver, eh. Con os vortigauns. Hostia, que atacan corpo a corpo, tú. Con os vortigauns sigue sendo mellor a escopeta, eh. Creo que fixo TP outro máis, eh. Pero bueno, contra os soldados alienígenas o revólver vai bastante ben. E ademais, como son moi grandes, pois aínda se lle pode apuntar bastante ben. Hostia, detrás. La madre que o pareu. Boteo o revólver, pero bueno, para eso está. Hostia, o que non me esperaba que me atacasen pola espalda, tú. Fixeronme bastante dano porque ao final os ataques corpo a corpo dos inimigos estos quita bastante. Vale, ali hai un científico que acabo de ver, pero bueno, podo volver atrás para curarme. Ou non. No, non podo, porque cerraron a porta que me permitiría acceder a aqueles... Pois bueno. Estou un pouco jodidiño ahora, eh. Se non teño... Aquí teño munición. Un científico. I apologize, Dr. Freeman, but I'm sure you understand that I couldn't risk opening that door until you had scoured the area. O que ti digas. This is the last entrance to the Lambda complex. Every other has been sealed off to contain the invasion. When we realized that you might actually make it here, we drew straws to see who would stay behind and let you through. Obviously, I drew the short one. My colleagues are waiting at the tip of the Lambda reactor. Waiting for you, I mean. Vale. The reactor is shut down right now, but you can activate it on your way up. You'll have to flood the core anyway to get into the teleportation labs. You're not authorized to know about those, but I can see you already know a great deal more than any one man is supposed to.
Sí. La verdad que sí. Vale, aquí non hai nada de interés, polo que vexo. A colleague of mine is just a short distance ahead. He may be willing to donate his experimental weapon to your cause. Estas caixas están vacías. Bueno, tenemos esta aquí. Vale, vais a agotar antes de curarme de todo. Ah, pues no. No me va a curarme de todo. Vale. Vale, esto. Bueno, por aquí non hai nada. Teño que ir por aquí. Were you in weapons research too? I built the gluon gun, but I just can't bring myself to use it on another living creature. It doesn't appear that you have any trouble killing things. You can take her with you. Ah, esta é a a que lanza con unha especie de corriente. Wow. De feito, esta é unha das armas. Esta é unha das armas, digamos, máis chetadas que ten o xogo. Usa a mesma munición que esta arma de aquí. Esta usan a mesma, comparten munición. Vale. Teoría, creo que teño que despois volver aquí para que me deixen pasar, ou eso me dou a entender, como que teño que facer limpieza aquí antes de seguir avanzando. Ou eso lle entendín. Eu, como dixen, esta parte, a verdad, teño a moi, pero que moi verde. O sea, no sentido de que non me lembro, me refiero. Pareu, veñen agora os Vortigauns. Se sabía que os sabía porque os sentín. Bueno, ademais vino no subtítulo. Pero bueno. Madre mía. Non sei se hai maneira de subir por aquí. O que mola deste xogo é o feito de que os elementos os puedas agarrar. En plan, por exemplo, esto, que ahora o puedo baixar aquí. Pero bueno, a verdad que hoxe en día hai moitos xogos que fan eso, non? Hostia, que susto me dou, You are a sight for sore eyes.
Head on downstairs. The old man's got a plan to get us out of this mess. O tipo, cuando se me puso a apuntar, te lo juro que casi le disparo, Hostia, munición por doquier. Look here. You'll need to activate both pumps to flood the reactor. And then that access pipe down there will take you onto the core. Hurry on now, son. Time is short. Vale. Both pump stations have been positively overrun. Take these supplies and hurry. Vale. Hai unha bomba, un tanque, outra bomba e un tanque. Despois un tanque auxiliar. O sea que teño que activar as dúas bombas e entendo que encher os tanques. Vale, sí, xa me dixo a movida clara. Ah, mira, xa teño pepos. A verdade que hai bastante munición aquí, Hostia, xusto o que estaba facendo, Pensa en todo, científico este. Vale. Pois igual son eu, que queres que che diga. Pasei por un montón de movidas. Vale. Vale, aquí xa pon estación de mantenimiento, tanque auxiliar e acceso ao reactor, que é onde estuve antes. Pero aquí está todo cerrado. Non sei se teño que vir co guardia. Espera, vamos a comprobar. Yeah, we might stand a better chance if we team up. Bueno, sabrémoslo ahora. Tamén unha forma fácil de saber se este NPC é indispensable é pegarlle un tiro e matalo. Se me dá como fallido e me recarga a partida, pois quere dicir que o debo de usar para abrir camiño. De feito, este creo que é o primeiro guardia que vexo con arma distinta á pistola. É unha escopeta e creo que é o primeiro que vexo con unha escopeta. Xa me enviaron unha cousa. Vale. Hey, look up there. Miro arriba, é que miro arriba. Nah, este tipo... Let me get out of your way. Este tipo no me va a dar acceso. No. Quedouse atascado. Quedouse bugueado, se vos deche desconta aí. All right, I'll hold down this spot. Bueno, sí, defende ahí. Si después si necesito xa volveré. A ver, siempre podo saltar aquí directamente, pero... Igual despois non podo subir moi fácil. Ah, mira, munición. Ah, mira este. Vale, aquí pode haber enemigos.
cómo suena esto. Suena que hay algo turbio. Vale, tank 2, pum 2. Aquí, o sea, vou pola sistema o colant, non sei que significa. Vale, pantalla de carga. Vale. Ya, parece que se me bugueou o botón de correr por un momento, tío. Sin manter pulsado Shift, corría igual. Vale. Lambda Complex. Vale, este é o tanque 2, entendo. É un dos tanques que supón que teño que encher ou algo así. Vale, por aquí non podo subir. Ou eso creo. Alerta de cangrexo. Espera, aí hai un cangrexo. A ese non lle estou dando. A ver, queres baixar de todo? O tema é, se me tiro na auga, volverei a subir facilmente despois? Ou habrá algún bicho destos que xa sabemos? Parece que hai algo de radiación aquí. Vale, igual debían subir aí primeiro, verdad? E agora que pasa? Power level is 100%. Vale.
Aquí hai lapas. Por caso estou sentindo. Así é todo vai a complejo máis enrevesado, tío. Vale, aquí hai unha escaleira. O non había, a puta lapa dos huevos. Sabedes o perigo que é que os bichos poidan teletransportarse desde calquer lugar. O sea, que che aparezan en calquer lugar. Que hai outra lapa. A la boca. Merda. Hostia, que as lapas aquí casi nin se ven, tío. Má que as pareu, Power level is 100%. Vale. Vale, vamos a ver. Creo que non podo pasar. Vale, ali vexo un LED verde que ignorei. Igual ali se pode activar. Vale, Syndrome Steel. Tío. Vale, con esto activo. Joder. ¡No! Pensé que a agua estaba electrificada o algo. Pues vou ir ao bestia. Hostia, chaval. Power 95%. Desintegra, A verdade é que o efecto que ten este
efecto que lle puxeron mola moito, Vale, este ascensor ahora funciona. E agora podo coller esta salud. Bueno, podo esperar aquí. Dios. Como vedes, os teleports, os emboscados, os enemigos aquí están a orde do día, Creo que había outro cangrexo aí, No remake o que podían facer era ter unha arma favorita, sin nada, e poñela no Q. E, bueno, eso sonou mal, pero me refiero a tecla, a letra Q. Básicamente porque aí, con esa tecla, pos cambias a arma anterior que tuvestes. Pero a veces pueda que non teñas a arma deseada nesa posición. O ideal era que puderas poñer un favorito e darlle a tecla para cambiar rapidamente a arma favorita. Eses respameos nos fuciños están guai, para darlles un escopetazo así como o que lle acabo de dar. Este fío que vexo aquí é dunha lapa, creo, Diría que é dunha lapa. E non teño ángulo de tiro para darle. O sea que elixe un bo sitio para poñer, se me dá. Vale, esta aquí sí que lle dou. Quero usar a arma chetada máis que nada porque igual que pasaba co lanzamisís, ves, dame munición desa arma. Básicamente neste lugar parece que vou ter munición desa arma. Entonces, o ideal é que a aproveite porque... Ah, mira, por aquí xa sei a onde vou dar. Vale. Porque vai ser a arma que me van dar munición constantemente, entonces que mellor que usar a arma da que vou poder recuperar a munición. Non estou seguro se que teño que facer algo máis aquí. Este é o cadáver dun... Vale, boas Farum. E boas a Juan Frustiante por ese novo segmento. Creo que había tempo que en stream non tiña un segmento, porque agora os novos segmentos estábamos tendo sempre off stream. Curiosamente, igual é porque algunha persoa que vía algún contido das miñas redes e acababa aquí. Vale, como vedes aquí, o tanque 2 e a bomba 2 xa están tamén... xa están activos.
Ahora faltame un... Lo que pasa que me da que me vou. Eu creo que teño que ir por aquí. Vale, pump station. Igual teño que ir para atrás para ir ao 2. Pode ser. A verdad que non teño moita idea, pero ímolo saber ahora. Estou volvendo sobre os meus pasos, a ver se teño algún indicativo por aquí. Vale, sí, correcto. Teño que ir por o outro lado. Máis bichos. Boas, Juan. Ah, vale. Sí, aí é verdad que tamén aparezco. E obviamente, gracias a eso, pois moita xente dá cos meus directos. Está claro que eso tamén axuda. Vamos a ver se non me perdo, porque son moi propenso a eso. Vale, por aquí. Tanque 1, vemos unha señal por aquí. Vale, por aquí. E agora habrá outra pantalla de carga, igual que cando fomos pola 2. Pantalla de carga aquí. Igual no. Aí, vale. Vou abrir a porta. Vale, aquí habrá oleadas de enemigos. Estos bichos que xa dixemos en streams anteriores que lle chamamos canollos. Unha mezcla entre can máis ollo. E pareceu nos gracioso chamarlles así. Vaya front flip se mandou. Ai, pois non me dei conta. Desto que saltou así como se fixera a voltereta para diante. Boas Throwmaster, por ver. Hostia. Ao estar mirando para arriba non vin o calamar toro este. Está cheo de lapas esto, Un día estuve vendo unha wiki destas do xogo e as lapas estas teñen outro nome tamén. Non me lembro cal era. Vale, estou me quedando sin munición, pero bueno, mellor quedar sin munición da pistola que de outra arma. Aquí casi seguro que me van a aparecer máis Vortigauns ou sabe Dios que. Berberecho. Bueno, sí. Os cangrexos esos. Ah, no. Non sei como lle chaman. Hostia. Queres electricidade? Toma. Toma electricidade. Ese efecto de desintegración vese no Half-Life 2. E pareceme un detallazo que lle meteran aquí no remake, tío. Porque a verdade é que esta arma é o que fai. Pero no Half-Life 1 ese efecto non existía como tal. Arrasa moito que lle meteran. Hostia. Bueno. Hostia. Puñas a saltar desde abaixo, Como os decía, croques pulos. Como os decía, esta arma ahora vanme dar munición dela continuamente.
Que mal suena. Hostia, va emboscadeixo, ¿no? A tomar por loco. Ah, teño munición aquí do revólver. Este xogo é importante recargar, como vedes, porque senón non tede o tope de munición. Hai noutros xogos, como por exemplo un que estuve xogando off stream últimamente, na saga Borderlands, sí que colles munición hasta que te lo máximo desa arma. Pero aquí, se non recargas, non tes ese límite. Tes que recargar e despois sí. Xa vedes ese detalle, é importante. De feito, antes un científico soltouno, non? Xusto cando estaba recargando, ao ver a munición das armas das que me estaban dando, dicíame, non te olvides de recargar. Vale, antes vin un interruptor, igual mo saltei, porque o interruptor creo que estaba baixando, igual teño que baixar por aquí. Non creo que sea baixando por aquí, pero bueno. Por aquí é por onde vin, entonces por aí non teño que salir. Teño que atopar un interruptor que non sei onde estará. Non sei se estará no mismo lugar reflexado que... Vale, ali hai un pasillo. Boom Station 2. Vale, pero aquí está taponado. Ah, e aquí xa estive. Aquí xa estive. Está un laberinto. Ui. Aí activouse unha lapa, Non sei se é que colleu un cangrexo ou algún elemento que quedou solto. Bueno, vou baixar por aquí. Ah, mira, aquí está. Se estaba escondidillo. Hostia. Vale. Au. A madre que vos pareu. Chalanga. Toma chalanga. Como vedes, esta arma é super letal. Eso sí, a munición tamén baixa igual de rápido, que mata aos enemigos. Como vedes, as lapas aquí pasan moi desapercibidas, Pero cantos van a aparecer? A vixe, macho. A verdad que teño un afán por romper todas as caixas. Todas as caixas que estou rompendo nesta zona, salvo as que son claramente destas pequeniñas que teñen xa
o logo de non sei que che, bueno, que che dá claramente munición, salvo esas, o resto están vacías. E ainda así sempre me empeño en rompelas. Ah, mira. Esto está apagado. No puedo encenderlo. Fuck. Vale. Hay algo que tengo que activar. Hostia, porque hay este charco, Si non comíamos tremenda hostia. Acabo de facer aquí un... de ter a suerte como no Minecraft, de caer no charco. De que non sei se teño que activar algo aquí. Nin idea. Creo que era eso, mellor, porque isto é como unha reixa. O sea, menos mal que había ese... Non sei desde onde me están disparando. Supoño que dende abaixo. É correcto. Es como ya rasa, la desintegración es. A ver si ahora se activa. Vale. Vale, antes de... Vale, ahora posiblemente aparezcan bichos. Creo que había munición de arma esta en algún lado. Mira, ahí tengo munición. Vale. Están pesados especialmente aquí os vortiganos, Tengo que decir. Aquí. Ah, mira, darme munición ahora. Vale, este lugar está... Ay, no. Sí, estaba cerrado. Vale, esto ahora está activo. Non sei se me deixo algunha munición por aquí ou algo. Pero creo que no. Acabo de ver que creo que tiña aí un atallo para vir para aquí rápido, pero bueno, ahora xa estou aquí. Pantalla de carga vai a ver aquí. Ou debería, aí está. Ahora que están activas as dous tanques e as dúas bombas. Non sei se teño que volver. ¡Hostia! Que hai veces que como os mates nun lugar, despois pensas que é un cadáver e non. Vale. Joder, e como xusto matei antes aí. Bueno, teño que volver aquí a estación de mantenimiento. Hola, amigo.
tamén tiña munición. Do not linger, Dr. Freeman. You've turned on the pumps. Now take the access pipe, plug the core, and get on up to the labs without delay. Sei que me dixo de inundar non sei que para subir a non sei onde. Non lle estaba facendo moito caso. What on earth are you waiting for? The reactor is flooded. Go now, while there's still time. Vale, home, tranquilo. Vale, igual teño que ir ao reactor ahora. Non sei se estará aberta algunha porta aquí, porque antes estaba todo tapado, o sea, todo desactivado. Vale. Sí, correcto. Aquí creo que no, pero esta porta antes non se abría. Vou guardar aquí, por certo. Bo momento para guardar, by the way. Quero usar esto. Apolo Q. Dios. Wow. Me queda sin munición. Toma misil. ¿Qué es que te lance un pepo? Listo. Como ves, esa arma esta de rayos está rotísima, tío. Está rotísima. Vale, aquí algunha sí que teñen saúde. Vale, ahora a ver que teño que facer. Ui. Se teño que subir aquí. Bueno, aí hai auga. En teoría se caio non me debería pasar nada, ¿no? En teoría. Vale. A ver. Deixo esto por aquí. Bueno, vou guardar outra vez aquí. E voume tirar. Espero que non haxa ningún bicho raro. Porque se o pensades, igual que fan TP os bichos terrestres, tamén o deberían poder facer os acuáticos, non? Digo eu. Saves cam. ¿Qué cojones me estás contando? Vale, tamén podía baixar por estas escaleiras. Por lo que vexo. Creo que entendo que queres dicir. Ahora, esa palabra non sei de onde sai. Pero vale. Vale, por lo que vexo aquí non teño nada que facer. Hostia. Podía ser máis corto o túnel, eh?
Hostia, pantalla de carga. Save scam. No, é que eu li save scam porque non sei o que significa save scam. Entonces, non che vou mentir. Eu sabes que nese aspecto non... Pois non sei o que significa save scam. Eu li save scam, non che vou mentir, Que a ver, está claro que entendín eso porque foi o que dixen. Non sei o que significa scam. Estou vendo que me vai aparecer unha destas criaturas. Ai, aquí hai portales. Aquí están os portais. Vale, pero scam non ten significado ou traducción. Eu iso facía moito no emulador da Game Boy Advance. Non vou mentir. Neste xogo, cando os teño pasado no seu día, pois sí, usábao. Pero se o xogo permite, eu nunca entenderei porque a xente o ve mal. O sea, entendo que un pouco pode ser en plan, joder, quítalle dificultad, non sei que, bueno, pero que o xogo permite, o está implementado. Vale. Eu insisto, se non queren que o usen, non o implementen. Non sei se nivel difícil ou moi difícil che bloquean eso para que non o poidas usar. Pero eu creo que non é o único xogo, by the way, que ten eso, pero bueno, hai moitos xogos que teñen salvado rápido. Ao final, a maioría dos xogos teñen salvado manual. En plan, que vas a unha interfaz, gardas e listo. Entonces, para que non darlle un acceso no que cun botón gardes directamente? Eu entendo que iso o fagan. E se non que fagan como no Breath of the Wild, que, ou por poñer un exemplo, porque no Breath of the Wild xa mencionei outro día que hai lugares nos que non che deixa gardar. Entonces, podes gardar antes de chegar a esa zona, ou igual xa che poñen un checkpoint, e despois chegada a esa zona non podes gardar hasta que a pases dunha sentada. E eu xa non estou intentando abusar para que non digades nada, Pero xa o outro día cando o Viqueira se deu conta porque debeu ver aí a mensaxe de gardando non sei que, e foi cando descubreu que ten o salvado rápido. Xa intento evitar o uso deso porque sei que vai ter de que falar, sabes? Vale, a ver. O que pasa co Baldur's Gate ten sentido tamén que se garde moito. Polo que eu vin dese xogo, queres ver tamén a veces que a mellor que pasa no seguinte, se escolles unha cousa en vez de outra, mellor, pero sobre todo polo feito de tirada de dados. Pero nese xogo tamén eu teño visto de xente que non lle gusta que unha tirada de dados mal sacada tires de gardao para facer outra tirada, porque claro, en certo modo eso sí que é abusar, ou ao final de nada sirve a tirada de dados se ao final podes recargar hasta que che toque unha boa tirada. Vale. Vai se liar parda aquí ahora.
Apertura de portal. Bueno, igual morría se lle daba o rayo vermello, verdad? Ahora hai que aprender aquí o patrón dos rayos. Non me fastidies. Aquí sí que vou facer el salvado. Que de todas formas hai veces que o xogo xa che garda automáticamente, cando pasan certos eventos. Non me fío un carallo. Hostia. Toma polo cu. Bueno, vexo que os rayos esos vermellos non son letales como tal. Pensei que che podían matar de un golpe. Pero bueno, mellor evitalo. Me apareceron máis. Bonito rayeco. Vale. O dito, eu no emuladores tanto de Super Nintendo como de Game Boy Advance eu sigue teño feito esa práctica. Non sobre todo acórdome cas primeiras veces que pasaba os Metroid tiña unha ristra de salvaos desos. E cheguei nos, bueno, o Metroid Fusion en concreto cheguei a pasar sen ese salvao, sin facer eso. E lembro que me costaba bastante porque claro, notabas aí o abuso desa práctica. Entonces, evidentemente bueno, por aquí creo que non teño que subir. Vale, como teño xa 3 pepos non podo ter máis. Vale, como decía, como abusara desa práctica, pois eso dou lugar a que despois me costase, porque basicamente non esquivaba o daño dos bosses como era debido. E agora que? Igual teño que ir pola escaleira. Exit. Vale. Neste xogo raya moito que haxa caixas de madeira, ou aparentemente que son de madeira como esta, e que non se poidan romper, tío. Porque estás acostumbrado a poder romper todas, e cando atopas unha que non podes romper, ou como cando atopas caixas de cartón, e esas tampouco as podes romper. Choca un pouco esa incongruencia, sabes? Hostia, aquí hai un guardia, tú. A ver. Hola, amigo. Hola. Hola, Joder, qué mal educado, tío. Este creo que
por aquí creo que pasei antes. Ou non. Bueno, igual é que aquí as zonas son todas tan similares. No. No, non estou. Up ahead, Doc. Tread lightly. Avanza con cuidado. Vale. Apertura de portal. A madre que os pareu. É que se che golpean cuerpo a cuerpo sí que che fan bastante dano, eh. Hostia, G-Man. Vai coller o portal. Siempre aparece o cabrón, en algunhas zonas. Ese portal teño que coller eu. Diría. Venga. Espera, aquí había unha porta que podía abrir, ¿no? En teoría. Estos son portais que che permiten moverte polo espacio nesta dimensión, pero que tamén che poden levar a dimensións diferentes. Neste caso, pues non sei se aquí... Aquí xa ves de forma rápida e concisa o que fai un portal. Mira, aquí hai un portal aquí abaixo. Non entendo estas escaleiras. Pois se te tiras aí abaixo para volver a subir, porque que sentido ten estas escaleiras? Podo facer algo aquí, aparte de... Aquí é de donde veño, ¿no? Esto está cerrado. Tengo que ir por aquí. Aquí tamén hai... Aquí sí que hai portais. Ui, aí podo morrer. Creo que aquí este portal é un desde arriba que che leva abaixo de todo. O que non sei logo é a donde che leva isto. Va. A ver, son...
Vale. A ver, entendo a mensaxe. Supoño que non sei se aquí o Miguel PR018 intenta vender unha propaganda, se forma parte de algún tipo de asociación para impedir eso da multinacional. Pero bueno, non digo que este de máis poñelo aquí, pero creo que tampouco é o lugar. Pero bueno, a ver, está ben que o comentes, pero bueno, creo que non o digo por mal, pero creo que hai lugares onde vas chegar a máis xente poñendo ese mensaxe que nesta canle de Twitch. Entonces, por eso que non sei se é un intento de outra cousa máis que unha mensaxe, non sei, é o que eu opino. Non sei os demais se estarán de acordo. Entonces, de momento a mensaxe vou deixar aí, pero espero que non sea un spameo que busque. Vale, isto. Vale, sí. Porque, basicamente, porque notase que esa mensaxe é un copy-paste, que moitas veces suelen ser mensaxes con outro tipo de fins. Vale, isto basicamente leva ao mismo lugar que estaba antes, polo que vexo. Vale. Ahora xa me perdín. Vale, por aquí. ¡Hostia! Non sabía que se levaba para baixo, tú. Ah, vale. Vale. Teño que coller o portal cando este encima dunha... ¡Oh! Podes morrer dun golpe, que bien. Podes morrer dun puto golpe, muy bien. Vale. Pensei que ao estar abaixado colaba, pero sabedes que non. Vale, vou guardar aquí. Aquí é un lugar onde sí que podes facer unha abusada dese sistema. Antes tuve en peido, por certo. Me dá que tuve en peido cando me teletransportei ao segundo piso. Non sei se teño que teletransportarme cando me pase por aquí isto. Non. Vale. Acabo de ver esto. Power level is 100%. Buenísima. É que xa me olvido que teño que esperar a que pase a plataforma. Antes empujoume en vez de matarme. ¡No! Bueno, eso conta como morrer. Vale, vamos a esperar. Ah. Vale, ¿de dónde son? Son de Royce. ¡Merda! Oh. Bueno, no pasa nada. Uy, peido. No. Uy. Vale. Terei que teletransportarme cando o chollo este pasando. Ahora.
Non entendo. Hostia, pues ser son varios pisos, Desta parte do xogo sí que me lembro. O sea, lembrome desta parte dos portais. Ahora, en detalle no, pero sí que me lembro desta parte. Ahora, que se vos diga a verdade, non sei onde está o outro portal. Entonces, vamos a ver. No segundo piso... Pois non sei moi ben como vou facer. Office Stalin, boas. Creo que xa estuveches máis veces por aquí. Vale. É que aquí sei cando vai pasar por... Pero por os outros non o sei. Igual teño que cambiar un pouco a estrategia, que non sei. Vale, creo que xa sei o que pasa. Vou a ver se intento... Pasa que dende aquí non vexo... Ah, que está... vale. Vale. O sea, hai portais diferentes en cada piso. Pensei que levaban ao mismo sitio, pero se te metes no distinto... Vale, o sea, hai un camiño correcto. A plegar. Vale, acabo no mismo sitio. O sea, hai camiños alternativos, pero se colles o camiño que non é... Vale. Vale, non podo volver para atrás. Antes siempre subía por aquí, si no me equivoco. Entonces aquí hay como varios números. Vale, por aquí non vin. Se me quedan sin munición de escopeta. Creo que, mira, aí está o portal polo que pasou antes G-Man. Xa vos dixen antes que tiña que pasar por aquí. Efectivamente, acabei pasando, pero... para acabar no mismo sitio. What the fuck, man. Vale, o primeiro non era. Este é un laberinto de 3 pares de narices, tío. É que este camiño non é. Entonces, por onde teño que ir? Teño que subir aquí.
Wow. Wow. Estáme lagrimeando un ollo. Esperad un momento. Creo que non estou parpadeando moito. En fin, o puñetero puzzle. ¡No! ¡No! Major fracture detected. Fuck. Automatic medical systems engaged. E podo me curar ahora ou teño que recargar? Non sei se había botiquín de saúde en algún lado. Esta porta ahora non abre. Vale. Cago en Buda. A ver, se morro morrín. Terei que recargar e tomar por culo. Confirmamos que as prisas nunca son boas. Confirmamos que as prisas nunca son boas, ¿no? Vou recoller todo isto que collín antes. Esta é a mesma porta que collín antes. Son idiota. É a unha que quero coller. Agora vou guardar aquí. Vale. Vale. Ya non sei como subín aquí tan rápido, pero bueno. Vale. Supoño que sube aí, pero tampouco estou seguro, Uf, me da que... Vale. Non me fío moito desta mierda, pero bueno. Aquí acabo de activar algo. Disengage. Containment OS disengage. Non sei que significa eso, pero vale. O sea, algo desactivei ou algo desenganché. Hostia, vaya caída de frames acabo de ter. Ah, mira, hai ali outro que teño que desenganchar. Vale, agora estou para todo. Ajá. Que non sei. Isto non ten un cristal ou si? Joder, cas caídas de frames, tío. Debe de estar cargando parte do mapeado ou non entenda que ven eso. Vale. Vale. Alerta de cangrexo. Parece que vou por bo camiño. Quero pensar.
A ver, hai unhas escaleiras aquí, pero se o ascensor funciona... O de colant que é como refrigerante, porque antes vin esa palabra e non sei que significa exactamente. Que non sei se é líquido refrigerante ou algo así. Pode ser eso. Porque como ven de cool, igual ten que ver con un refrigerante. Que me di aí o experto en inglés, Zulu Master. Are those materials hunting base? Vale. Bob. Un clásico. Preguntaba se colant significa refrigerante o algo así. C-W-N-T-A... Non sei se era... No. No. C-W-N... Xa non sei se era despois an LT. Non sei. Xa se me olvidou. Vale. Aquí... Bastión científico. Vale. Esta palabra está aquí escrita tamén. Colant. Coolant ou coolant ou como se diga. Hostias, torretas, tú. Nonsense, Hunter. Nothing esta stands in the way of fundinha, our errant knight in shining, high-impact reactive armor. Guess not. Right then. This way, Dr. Freeman. We've been expecting you. Vale, creo que desactivaron as torretas, pero unha cheguei a fundir. What you see before you is the supply Neste instante depot este for é o our first depósito survey team. de suministros para o noso Quite a primeiro few equipo de handsome inspección. specimens were collected from the border world and brought back this way. Vale. Before the survey members started being collected themselves, that is. These readings have given us reason to suspect that there is an immense portal over there, created and maintained by the intense concentration of a single powerful being. I'm sure that you will know it when you see it. I am loath to say this, Gordon, but you must kill it. You better kill it. No ifs, ands, or asses about it. Of course, you owe us nothing, Dr. Freeman. But you've come this far. You know as much about these creatures as anyone. Enough to know that if you don't wipe it out, well, let's put it this way. There ain't gonna be much for you to come home to. Yes. So if you're willing, my colleague is waiting for you at the main portal controls. Dr. Steinman will open the gates for you. And don't let Hunter's brash attitude frighten you. We've É all como been sin ranked presións. against A ver, the debes facelo, incident. pero non estás obligado, For the task ahead. Debes, pero non estás obligado. E a tomar polo bu. A ver, en teoría, xa hasta donde sei, o propio Gordon, o propio protagonista, síntese na obligación de resolver este incidente porque él, polo simplemente, mirad o que cruel é isto, que o simple feito de que él impuxou a muestra que desencadenou todo o desastre, é como que se ver responsable desta catástrofe. Entonces é como que él ten que desfacer deso. Vale, gracias pola aclaración. E tamén hai un traxe que podía vir alguén conmigo, xa, porque moitas veces a excusa que hai ao largo do xogo é tes que ir ti porque eres o único que ten o traxe de protección. Pero aquí hai outro. Que veña alguén máis, non? Pero bueno, da igual. So, you're actually gonna go through with this, huh? You're braver than you look. This here's my personal collection. Best military-grade hardware this side of the Rio Grande. Rio Grande. Todo teu. Promise me you put it to good use. Vale. Munición.
Vale. Vamos a ver se non teño ningunha arma. Paréceme unha mierda que da ballesta solo poder teña opción de levar dúas, o sea, dúas recargas, tío. Parece unha mierda. A ver, que a arma está chetada, sí, pero me de 10 de reserva podían ser 15. Ah, certo. A mellora do salto. O módulo do salto largo. O de salto detectado. Non sei como se usa neste xogo, pero vale. Eu sei que no primeiro Half-Life o salto largo era jodido de usar, porque tiñas que usar o shift a vez que pulsabas control ou algo así. Entendo que aquí o simplificarían, quero pensar. É que aquí non vexo que poña... Bueno, o xogo normalmente suele indicarche onde é, entonces vamos a seguir para adiante. Estánme descontaminando para non contaminar o que vou contaminar, o sitio donde que me vai contaminar a mí. Vale, pantalla de carga. Vale. Creo que me van a levar a un sitio donde se vai entrenar o salto. Creo, sí. Lembro que aquí se fan conseguir unha movida. Hello, Freeman. I'm up here. Sí, xa che vexo. Vale, activar o salto largo, pulsar dúas veces mentras usas a tecla de dirección. Ah, vale, o sea, pulsar espacio no aire, básicamente. Sí. Ah, mira, que ten como enerxía. I can open the portal now. The process is complicated, and once it has begun, I must not be interrupted or I'll have to start all over again. Don't enter the beam until I give the okay. Understood? I will begin. Non sei que dixo, pero vale. Creo que van a aparecer enemigos, Vou guardar porque aquí me da que vou a morrer. Principalmente porque non lle acabo de facer caso. Aquí, núcleo lambda, vale, sí. Creo que siguiente capítulo. Vale, aí tedes os bichos. My God! We've got a breach! Que bicho, hostia. Controlador. ¿Cuántos aparecen? Bastante.
¡Hostia! Get ready. Must go now. Puta madre que os pareu. Cargando. Queixido de Nihiland. Ese bicho que vedes aí era o boss. De feito, estes bichos voadores que estabades vendo agora son como unha especie de mini boss. O sea, quero dicir, son como unha versión mini do boss, se non o recordo mal. Pon que ven outro porque xa veu máis xente aquí. Antes dixen o de podía vir máis xente, pero bueno, en realidad xa veu máis xente aquí. Non son o primeiro que veu. Este é xa Shen, non? Shen. Non sei se teño que recargar algunha movida. Vale, ahora estou no... na dimensión esa da que veñen as criaturas, ou a maior parte das criaturas. Hostia, que hai como un desgarro, non? E o dito, é como que Freeman está como en certo modo obligado a desfacer o que en certo modo el desencadenou, pero bueno. Shen. Bueno, hai algúns que non son creo que non son originarios de aquí. Por exemplo, os canollos creo que sí que son originarios de aquí. Hostia. Isto no original creo que non o había. Estades vendo aí canollos aí ao lexos. Hostia. Non quería disparar, pero vale. O salto largo ides entender por que moderon, porque neste look, mira. Unha víctima. Básicamente aquí sen o salto largo non podes avanzar. Oh, Dios. Vaya maneira de saltar, O curioso é que aquí tes como enerxía, tes que ten como un tempo de reutilización o salto largo. Activar salto largo. Aquí abaixo hai algo, pero non entendo moi ben o que. Vale. Mal que caí na agua. Mal que os pareu, as lapas. Sei que non había aí unha lapa. Esa foi a que matei. No, esa está viva. Ahí hay energía.
pois lembro que no 1 o salto largo a veces igual non che salía ben. Ya, tomo un mordisco, cabrón. A verdade é que cando che agarran, se o queres matar ca palanca ou ca pata de cabra, como que querades chamar, casi sempre che mete o mordisco. Mierda. Buen inferno, cabróns. Vale, aquí non hai nada. Non tenas para nada, pero vale. O que non sei se podes facer varios saltos no aire. Podo probar agora. Non, só podes facer un. É que iso da enerxía, de 3 barras de enerxía, no 1 non existía. O que pasa é que no 1 era máis jodido realizar o salto. Hasta o punto de que podías fallar. Igual non che salía. E se non che saía, pois comías teus mocos, obviamente. Toma esto. Vale. La verdad es que o cambio a nivel visual de esta zona respecto ao original é bastante grande. Pero bueno, ten sentido. Nada. Bueno, me teño claro por donde teño que ir ahora. Subir por ahí, puede ser. Uy, pensei que iba para o vacío, madre mía, macho. É que claro, aquí o novo sistema do salto largo fai que se lle das para a esquerda cando pulsas o espacio se dispare para ese lado. Eso no original non pasaba porque o salto largo en teoría sempre era hacia o lugar que estás mirando, para adiante, sabes? Entonces aquí é un pouco raro ese sistema, sabes? Pero é como que tamén tes algo máis de control. Pero bueno, é un pouco raro o salto largo aquí, Non sei moi ben como hai que utilizalo, sinceramente. Ui, vou! Casi cae abaixo. Hostia, que che impulsa a veces dunha maneira. É que no original non era como un propulsor como tal, senón que simplemente era como un chimpo que ti realizabas e facías como
o sea, impulsabaste máis desde o inicio. Aquí é como que tes un propulsor no aire que che fai pegar un salto adicional. Pero no original ti era como un chimpo largo, dai o nombre de salto largo. Facías un salto con máis forza que che permitía desplazarte máis distancia. Aquí funciona diferente porque é como unha vez que estás no aire, pulsas un botón e dache un impulso adicional. Vale, teño que ir por aquí, parece. Ou non. No. O mellor sí, pero no, digamos, confirmado que no. Vale, esta é unha palanca. Vale, que retrae a pedra esa. Vale, ahora subo por aquí. Vale, ahora sí que ten máis sentido. O bueno, gracias a que recarguei aí, ahora fixeime nesa palanca. É que o rollo deste xogo son ese tipo de elementos a modo de puzzle que te tes que atopar para darte conta por onde tes que ir. Shift correr. Vale, teño que correr para darme un... Non me fixo o salto no aire! What the fuck? O sea que se tardo moito... Vou tomar polo cu. What the fuck? What the fuck? Pensei que podía darlle cando eu quixera, pero non. O sea, teño que saltar e darlle xa o... A ver, iso fai no máis fiel ao original, pero... Vale, vou guardar aquí para non ter que esperar outra vez se callo. Vale. Vale, podes como controlar o impulso de forma que o frenes incluso. Vale, que hai un portal. Creo que aquí me van a aparecer canollos. Shen Turret Alert. Hostia, isto é unha torreta. E que fai esta torreta? Pues a verdade é que non sei que fan esas torretas, Hostia, esta. Hostia, recargo o traxe, chaval. Hostia, que bueno. Bueno, a puntería parece que a teño no cu. Confirmamos que teña puntería no cu. Supoño que son analizador. Hostia, pantalla de carga. E se volvo para atrás outra vez, ¿no? Vale, quero examinar unha cousa ali. Ali creo que hai o cadáver dunha persona. Ah, bueno, non tería que usar o salto largo. Ah, no. Non me arriesgo. Non me arriesgo. Creo que non sei se podría chegar ali, de feito. Vale. Wow. Boas Islax. Moita lapa hai aquí, De feito estou por facer unha cousa, mirade. Tres lapas dun golpe.
Bueno, antes creo que matar a gatos. E a tomar polo. Hostia! Que na auga esa hai os... Non me gusta nada. Hostia, aquí hai unha lapa viva, ¿no? Non sei se lle estou dando. Non sei se son sombras ou son enemigos como tal, pero bueno. Igual me puedo acercar. Joder, pero está cheo de lapas aquí, ¿eh? É que eu creo que lle debería haber dado, ¿eh? Ah, pues sí, sí que lle dei. Confirmamos que lle dei. Vale, as lapas aquí están de forma que non as podo matar, non están protegidas polas... Bueno, sí, teño aquí unha abertura. Ui. Vale. Ainda que non sei se teño que ir por aquí. Igual me teño que meter na auga. Non creo, pero... Ai, matei no xa. Pero non puxo morte de non sei que. Este xogo a veces non o entendo moi ben. Creo que ali hai outro. Que a min eses bichos dan un mal rollo. Aquí hai un cadáver. Pois non teño moi claro onde teño que ir, eh? Munición de ballesta, esa boa. Que é o que son aquí?
suena esto, ¿no? Gestión del APA, rotura de arrastre del APA, grito del APA. Pois o único que se me ocorre é que o camiño este debaixo da auga, porque por terra non vexo ninguna posibilidade de avanzar. Non sei se vos vedes algunha cousa que a min se me pasou por alto. Vale, aquí xa mirei. Non vexo nada en particular. Polo tanto, pero non me fajas eso ahora. O problema do novo sistema é que se che activa cando non queres activalo, precisamente por como está posto o botón. Ajá, eso bien. É que me dá que teño que chegar... Ah, mira, aquí hai un enchufe. Joder, pues antes non me dei nin conta, tío. Muy bien, Manol. Cargando, ¿no? Vale, aquí chegou un científico. Outro traxe destos. Alerta de cangrexo. Hostia. O sea, era un traxe cunha persona dentro, entendo, que estaba sendo posida por un... Hostia, ollo, porque tiña máis resistencia. Ui. Estou escoitando un cangrexo, pero non sei en onde está. Buenísimo. Hostia, boas Nati. Sí, a verdad que choveu, Un placer tereche por aquí. A ver, ao final hai xente que neste mundillo meteuse no seu día un pouco pola situación. Me dá a min a sensación, va. E agora moita xente se entra ou entra pouco, e eso si entra, claro. Esto... Vale,
parece que non fai nada. Hostia. Tirou unha silla e fíxome dano, o cabrón. A verdad que a veces a miña manía de querer aforrar munición é unha estupidez, pero bueno. Vale, aquí vemos que hai un enchufe. Aquí tamén hai unha porta. Esta porta entendo que non se pode abrir. O traxe está bugueadísimo, Vale, vamos aí un cangrexo. Mi madriña. Aquí estuveron investigando. Mira, aquí hai munición da ballesta. Nah, esto non lo vou dar matado o gancho sin recibir daño. Non sei que será de ti, Nati. Eu a verdad que, por exemplo, nas redes, en Instagram concretamente, estou bastante off. Ainda que, bueno, últimamente sí que estou a veces mirando cositas, pero é unha red social da que publico cousas, pero ahora intento evitar perder tempo aí, que despois ao final perdo noutros en YouTube ou así, non? Pero bueno. Isto ten profundidade. Pero a verdade que o bo que ten Insta a veces é que te enteras do que está facendo a xente. Pero ao final eu deixei eso a un lado. Non sei se aquí habrá enemigos. Son zonas así un pouco estreitas. Vale, aquí creo que teño que colocar algo. Teño que colocar algo aí. Vale. Mira, ahora abre esa puerta donde estaba antes o... Vale. Hostia, que susto, tú. Non sei que se liou. Pero acábame de dar un sustiño. Volaba que pudera agarrar esto. Pero bueno, teño xa unha linterna. Pantalla de carga, sí. Xa me estaba vendo.
Salpicadura de auga. Vale. O sea, aquí por lo que parece... Hostia, mochilas, Esto vende que en este lugar hay energía por un montón de lugares. Igual pueden alexarme un pouco antes de facer o que acabo de facer, pero vale. Este cristal igual lo puedo... No, unha vez enganchado, olvídate, xa non das quitado. De feito, pude usar unha mochila. Xa que teño aí munición. Power level is 100%. No, por aquí podo avanzar, non podo. No, non parece que poida avanzar. Non me acaba de quedar claro que destruir esto. Eses bramidos ou que sea que sexan, dá un pouco de repelús, un pouco de mal rollo. Que despois escoitase o berro do boss, era en plan que non estáis solos, o sea, non estades solos. En inglés, bueno, non sei como é. Como dirá exactamente. Pois a verdade é que agora non sei con que... A ver, espera, isto de aquí... Ah, isto podese desenchufar. Vale, aí ativei algo. Non sei como vou chegar ali. Vale, teño que subir por aquí. Granadas, bueno no, munición de escopeta e pistola acabo de coller aquí. Hostia. ¡Hostia! Acabache desde ver o que vin eu. Un calamar toro que acaba de morrer aí dun golpe. Que lle lanzou esta mierda. Vale, lección aprendida, non arrimarse aí. O problema é se teño que pasar por aí, pero bueno. Ou si hai outro non o dou, viste? Pero me dá que teño que pasar por aí. Bueno. As lapas aquí no seu entorno natural están como queren, Hostia! Xa vos dicía eu que iba a haber máis. Hostia! Non quitan tanto, bueno, ao ter traxe, claro.
Ao final por coller energía perdí máis. Son normal, confirmado. Non pasa nada. Bueno, por aquí non é. Bueno, non sei por onde teño que ir, Vale, aquí hai unha escaleira. Ou parecía unha escaleira. Non é. Non sei como acabo de facer eso, pero vale. Parece que o salto aquí se pode chegar a buguear e impulsar chegar a arriba. Vale, teño que ir pola agua. Ao final esa mierda está me jodendo, Non sei por onde teño que ir. Ahora. Vale. Pensei que caía a folla, chaval. Pues creo que non tiña que facer eso que fixen agora, pero vale. O sea, teño que ir por aquí. Por aí podía subir aquí. Ahora ir por aquí. Ir por aquí. Subir. Canollos. Me cago nos putas merdas esas. Xa vos dixen que non as iba a ver, tío. Dios, que noxo, Os terei que ir con menos... O sea, ir con máis calma. Vale, ali vin un bicho desos acuáticos. Wow. Aquí ollo, Bueno, non o teño a tiro. Creo que non lle dei. Vale, vou poñerme aquí. Cojones. Pasa muy rápido. Vale, aquí teño o mellor ángulo de tiro. Mal que o pareu. Hostia, que esto estoupa, tú. Confirmado. Pues quedei tocado de vida de collóns, Non sei cantos tiros destos aguantan. Vale. Recargar esto.
Me cago en Buda. No sé si llegué. Sí, sí que llegué. Puta fauna, como me está jodendo, No sei se habrá máis desos acuáticos. Madre mía, como me puxeron de vida, O sea, que estas mertas estoupan, tío. Eu ainda vou e disparo unha a bocajarro, tío. Buena madre que te pareu. Hazardous chemical detected. Seek medical attention. Polo hostia. Que me están jodendo, Ah, y esto recarga o trash. Pero a vida teño tocada. Hostia. Eu vi algo moverse. Me cago en Buda. Pero a vida teño tocada. Pueden recuperar enerxía, pero... Vale, aquí está cortado. Non teño saída por aquí. Pues moi bien. Ah, bueno, sí que puedo pasar. Está bien. Y ahora, por aquí. Por aquí igual non debo ir. Igual teño que despois. O mellor teño que ir por aí. Hostia, isto cúrame. Oh. Hostia, pues menos mal que o descubrí. Que casi sigo sin mirar aí. Tengo que hacer o salto largo aquí. Vale, sí, de sobra. Pero ainda así non me fiaba, Hostia, brillan os ollos aos partidos. Hostia, que estoupan tú. Me cago en su madre. Esos non eran canullos normales. What the fuck?
Oh my god. Madre que lo parió. Hostia. Madre que os pareu. Eu se dicía, por que carallo estaba subindo? E mira por que era, macho. Merda, se pensé que me iba a golpear. ¿Cómo me joden, Distorsionan chavista, os cabrón. Madre que os pareu. Al final perdí ahí bastante vida por hacer los gilipollas. Hostia. Había algo aquí. No lo cogí, Vale. Al final golpeóme porque me frenó aí o cago na puta. Non sei onde teño que enchufar este. Aquí. ¿Dónde está? Falta un cristal. ¡Hostia! Los canollos da Virgen. Vale, non sei por onde teño que ir agora. Creo que teño que atopar o cristal ese, pero non sei onde está. Aí hai unha plataforma de salto. Chiste que as medusas estas tamén reventan. As que son inofensivas. Ahí hay canollos.
Me cago en Buda, casi me da. Pero había otro ahí, Que non sei agora onde teño que atopar o cristal ese, porque eu creo que é o cristal o que teño que atopar. Non sei se había un cristal aquí, que non me fixei. Vale, isto non é un cristal. Pensei que sí. Por eso me tirei como un tolo. Como un tolo, pensando que era o cristal. ¡No! Son un impaciente. Mira un canollo. O non sei de onde saliron, porque este xa estaba nunha zona pola que xa pasei. Estou para isto. Volaba que isto che recuperara enerxía. Matalo cerca. Vale, aquí xa estiven. Pues nada, eu agora estou bastante... ¡Hostia! Que safadation acabo de ter, Que safadation acabo de ter. Vale, por aquí tiña a movida esta que me curaba. Después tiñame que tirar por aquí. Por aquí non sei se... No, que non tiña nada. Vale. Pues sí que fun bastante para atrás antes, Arre, caracho. Pero bueno, gracias a eso curei. O tema é que teño que atopar un cristal que en teoría estaba colocado aquí. O típico de que fijo que
que pasei por diante del 20 veces e non o vi. O me podo facer algo aquí. No. E se lle tiro aquí unha mochilita. No. A pesar de que hai un hueco, a C4 queda arriba. O sea que non sirve de nada. Pues muy bien. Pues esto non é encrucillada ahora mismo, ¿eh? Porque supuestamente teño que atopar un cristal. Non sei onde está. Porque isto de aquí non é. Estou seguro de que pasei por diante del, é o típico que non o vin. O único que haxa que rompelo ou algo, ou sacar a forza de algún lugar, pero imaginadevos que tuvera que romper isto cunha explosión. Non creo, non creo que sea eso. Non creo que sea eso, porque senón o xogo entendo que se daría alusión a eso en algún momento. É que basicamente ahora creo que teño que... Ah, espera, aquí podo romper esto. Vale. Vale. E agora uso a plataforma de salto. E aí lévame ao cristal. Espera, que isto ahora estoupa. Effective Wonder. E quédame... O sea, de todo o que acaba de soltar aí, queda esta merda. E actívase un portal. Curioso. E aí hai un salto. Vale. Vale, pues parece que ahora teño que saltar desde aquí e ir avanzando por aí. Pero vou non deixar aquí porque xa son as 10. Sei que serían as 9:30, son as 10. Son as 10 xa, tú. Gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Chao.